Temos que ser amigues da Casa de Rosalía, porque é unha celebración da nosa autora, da nosa defensora, bueno, eso por suposto, pero despois, inda por riba, hai un movimento cultural ao redor desta casa. Entón, ata podedes ver o piano que tocaba ela, podedes disfrutar dunha festa, podedes vir a ler libros, podedes vir a entender políticamente incluso a construción de Galicia. E a máis, acóllennos tanto a agrupacións como autoras, como escritores, escritoras, etc. Entón, nada, tedes que vir a coñecela, aparte de ser un lugar increíble para vir con cativada ou para ler un libro tranquilamente. Así que eu convídovos que sexades amigues da Casa Rosalía.